Éxito total no Torneo Nacional Unificado de Taekwondo ITF celebrado en Noia. O evento acolleu en total a máis de 100 competidores das escolas locais que mostraron un gran nivel. Grande éxito en todos os aspectos do Torneo Nacional Unificado de Taekwondo ITF celebrado a pasada fin de semana en Noia. O benresco a chegada das distintas delegacións de prácticamente toda a xeografía nacional xa se vía vir o grande acontecimento deportivo que se ia disputar o día seguinte en Noia. A competición arrancou puntualmente as 10 da mañá coas categorías máis pequenos nun pabillón Agustín Mourís coas bancadas cheas. En ese ambiente foron sucedéndose os diferentes encontros de formas tradicionais, técnicas especiais e a dos competidores infantís. Na xornada da tarde fixeron o propio xuvenís, adultos e veteranos, tanto cintos de cor como cintos negros, protagonizando encontros vibrantes e mostrando un alto nivel de competición. Como colofón do evento, realizouse unha gala no Liceo de Noia onde se deron lugar algunhas das finais máis atractivas das categorías de cintos negros que fixeron as delicias do público e contaron con varios loitadores locais. Cabe destacar que para a ampla maioría dos rapaces era a súa primeira competición a nivel nacional, polo que a seguridade e a decisión mostrada, así como todas as eliminatorias e medallas gañadas, teñen maior mérito. Ademais, todas estas victorias suman puntos para a clasificación da Liga Galega, cuxa xornada final celebrarase en CEO 14 de maio.